número 48751 no Concello de Castrelo de Miño, do artigo 4º do decreto 80/2000 polo que se regulan os plans e proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Fernández Calviño e despois lle daremos a palabra ao señor Tauces, que é o director xeral de Industria, Enerxía e Minas, que está xa conosco. Ten vostede a palabra, señor Fernández Calviño. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, teño que decir que me sorprende que esta pregunta veña a contestar o director xeral de Minas cando a cuestión se refire á lei de ordenación do territorio, polo que eu esperaba que viñese a secretaria xeral de ordenación do territorio. Non obstante, espero que o director xeral de Minas, o señor Tauces, poida responderme adecuadamente. Esta pregunta débese a unha solicitude para a abertura dunha canteira de granito no Concello de Castrelo do Miño, a cual previamente o Concello de Castrelo denegou a licencia por estar en solo rústico de especial protección de espacios naturais, ademais de situarse no que é un dos corredores ecolóxicos recollidos nas directrices de ordenación do territorio de Galicia e, a súa vez, no recinto paisaxístico do río Miño no entorno do Ribeiro. Sorprende que se tramite este expediente de plan sectorial de incidencia supramunicipal para o que é a instalación dunha pequena canteira de granito nunha comarca na que existen numerosas canteiras deste tipo, con bastantes problemas para sacar ao mercado a súa pedra, nun radio de 10 kilómetros do entorno onde se quere situar esta canteira. Se existen outras 4 con bastantes dificultades por desgracia, e sorprende que se lle dé pa diante o trámite deste expediente utilizando un plan sectorial de incidencia supramunicipal que, desde o punto de vista deste diputado, os plans sectoriais son para outros tipos de proxectos, non para un proxecto concreto dunha pequena canteira. A propia Lei de Ordenación do Territorio de Galiza establece que os plans e proxectos sectoriais de incidencia municipal teñen por obxecto regular a implantación territorial das infraestructuras, dotacións e instalacións de interese público ou utilidade social cando a súa incidencia transcenda do término municipal no que se localicen. A miña primeira pregunta é que xustificación existe para tramitar este proxecto e cal é a incidencia que transcende do término municipal de Castrelo de Miño a implantación dunha pequena canteira de granito cando no seu propio entorno, nos concellos limítrofes, xa existen canteiras deste mismo tipo de material. Despois tamén existe un decreto polo que se regulan os proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal que no seu artigo 4º di que para declarar a incidencia supramunicipal de infraestructura, dotación e instalación para os efectos previstos na Lei 10/1995 de ordenación do territorio de Galicia e de conformidade co seu artigo 22.1 teránse en conta os seguintes criterios. Establece 6 criterios para poder declarar un proxecto determinado como de incidencia supramunicipal. A pregunta que formula este grupo parlamentario, concretamente a través de min, é que en que apartado do artigo 4 do decreto 80/2002 xustifica a tramitación do proxecto sectorial de actividades extractivas da concesión de explotación Santa Lucía número 4875.1. Non fai falta que se estenda moito na súa pregunta, porque eu simplemente quero que me explique cal dos 6 puntos que establece o decreto cumple esta explotación para ser tramitada como un proxecto sectorial de incidencia supramunicipal. Nada máis por agora e moitas gracias. Moitas gracias a vostede, señor Fernández Calviño. Para dar resposta ten a palabra ao señor Tauces. Moitas gracias, señor presidente. Gracias, señorías. Señoría,
Eu estou aquí como representante do Goberno e, por tanto, xa sabe vostede que o Goberno é solidario e, na súa consecuencia, tratarei con independencia do tempo que empregue na miña intervención de darlle cumprida resposta ás súas inquedanzas. Vostede, na súa exposición, eu deduzo, analizando a súa exposición rigurosa, de que vostede ten dúas inquedanzas. A primeira, vostede desaconsella o outorgamento desta concesión mineira e, por outra, ten outra inquedanza que non atopa xustificación para a utilización dun instrumento de ordenación urbanística como é o Plan Sectorial de Incidencia Supramunicipal. Por tanto, con respecto á primeira inquedanza que eu deduzo da súa intervención de que desaconsella o outorgamento desta concesión mineira, vostede, tomei nota aquí, fundamenta ese desaconsellamento en tres razóns, fundamentalmente. A primeira razón é que o tipo de solo en que se vai a establecer esta canteira. A segunda razón é que, vostede o dixo, ao redor desta futura canteira, que aínda non está aprobada, como vostede ben coñece, hai 4 canteiras máis que explotan o mismo material. E a terceira razón é que esta canteira vaise a sentar de autorizarse, de outorgarse a concesión nun corredor ecolóxico. Ben, con respecto a estas inquedanzas e a fundamentación destas inquedanzas, eu teño que lle dicir, polo que respecta á primeira razón, que é o tipo de solo, un solo rústico de especial protección, de que precisamente por eso estamos tramitando o proxecto sectorial. Polo que respecta ao segundo argumento de que hai outras canteiras na zona, pois vostede comprenderá que eu me extrañe desa afirmación, porque se hai outras canteiras na zona, por que, dígame vostede, por que vamos a vetar a esta? E a terceira razón é que vostede di que esta canteira vaise a sentar nun corredor ecolóxico que se recolle nas directrices de ordenación do territorio. Vostede sabe perfectamente, pero perfectamente o sabe, de que nas directrices de ordenación do territorio contémplanse instrumentos de protección do medio natural e esos novos instrumentos de protección do medio natural, como é o corredor ecolóxico, se definen nesas directrices. Non é que ese territorio se contemple nestas directrices, sino que se contempla a definición e o concepto de corredor ecolóxico que, conforme a esas directrices de ordenación do territorio, o corredor ecolóxico estaríamos a referirnos ao río Miño. E vostede sabe perfectamente que na beira do río Miño hai multitud de asentamentos industriais, incluso hai infraestructuras de vertebración do noso territorio como é a A52. Por tanto, as razóns que se están barallando para desaconsellar o outorgamento desta concesión mineira, con todos os respectos, parecenme débiles. Con respecto á segunda inquedanza que eu deduzo da súa intervención, que penso que é a razón fundamental da súa iniciativa, que é que vostede non atopa xustificación para utilizar este instrumento de ordenación urbanística que é o proxecto sectorial. E vostede argumenta e utiliza dous instrumentos normativos para dar apoiatura á súa intervención parlamentar, que é a Lei 10/1995 de ordenación do territorio e o decreto 80/2000 polo que se regulan os plans sectoriais e os proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal. Pois claro, teño que lle dicir de que o fundamento para utilizar este proxecto sectorial non está nesos instrumentos normativos. O fundamento está noutra lei, que é na lei 9/2002, que é a Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia. E concretamente atópase ese fundamento na disposición transitoria 12ª, que vai a permitirme vostede que a lea literalmente, señor presidente. E di así: a implantación de novas explotacións e actividades extractivas, así como a ampliación das existentes en calquera categoría de solo rústico especialmente protegido, non poderán realizarse
en tanto non sexa aprobado definitivamente o correspondente proxecto sectorial de actividades extractivas de Galicia ou proxecto sectorial que será formulado e tramitado pola Consellería competente en materia de minas. Por tanto, señor diputado, verá vostede que esta lei, esta disposición transitoria 12ª, non establece ninguna prohibición, non só rústicos de especial protección para o desenvolvemento de actividades extractivas. Si establece unha cautela e non menor que a instrumentalización, a formalización e a aprobación de este instrumento de ordenación urbanística que é o proxecto sectorial. Por tanto, o fundamento está aquí. En novas implantacións de actividades mineiras que se atopen estas implantacións en solos rústicos de especial protección, pois evidentemente haberá que desenvolver ese proxecto sectorial. E por que isto é así? Porque esta lei pois entende que estas actividades mineiras son actividades económicas que implícitamente supoñen un desenvolvemento sostible, social e económicamente para Galicia. Mas nada, moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor director. Réplica agora para o autor, señor Fernández Claviño. Ten vostede a palabra. Ben, varias cousas. En primeiro lugar, o que vostede mesmo acaba de dicir, de que sería necesario un plan sectorial, estou de acordo, pero para desenvolver un plan sectorial deberíamos ir á Lei de Ordenación do Territorio, polo tanto estamos nas mesmas e daí a formulación da miña pregunta. Vamos a ver, eu no fondo desta cuestión, independentemente das interpretacións que cada un de nós poidamos facer, os proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal, salvo que exista outra lei, os regula a Lei de Ordenación do Territorio, o seu desenvolvemento, o decreto que eu antes citei. E, polo tanto, calquera proxecto sectorial ten que cumplir a Lei de Ordenación do Territorio e máis o regulamento que a desenvolve. E, polo tanto, hai que cumplir, para poder desenvolver un proxecto deste tipo, hai que cumplir esta lei. E establece a necesidade de que a incidencia do proxecto trascenda do término municipal no que se localice. É algo que a mí me gustaría que vostede diga se o cumple, e no caso de que o cumpla, por qué? Cales son os motivos de que por este pequeno proxecto o cumpla? O que eu utilizaba antes de que xa existen canteiras no entorno non o decía para xustificar que non se faga, senón para demostrar que a posible incidencia supramunicipal deste proxecto non ten sentido, xa que existen canteiras no outro entorno, no seu entorno, na propia comarca, existen moitas canteiras de granito, e a 10 km xa dixen existen cando menos 4. E o que quero eu aquí é que se me xustifique, que se me diga que puntos da Lei de Ordenación do Territorio, do regulamento que a desenvolve, cumple este proxecto para poderse tramitar como un proxecto sectorial de incidencia municipal. E voulle dicir unha cousa. Se vostedes non son capaces de xustificar isto, a tramitación deste proxecto é unha decisión inxusta. E eu quero aquí reflexar que se isto, a decisión é inxusta, agora vostedes saben que é unha decisión inxusta, e xa sabemos todos a donde nos leva tomar decisións políticas inxustas sabendo que son inxustas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández Claviño. Réplica agora para o director xeral. Ten vostede a palabra, señor Tauces. Gracias, señor presidente. Señor diputado, nos aínda non temos tomado ninguna decisión. Ben o sabe vostede. O proxecto sectorial se está a tramitar, por tanto, non prexulgue, non predefina, non? Por outra banda, vostede me pide a xustificación deste proxecto sectorial. Saiba vostede sabe perfectamente diferenciar o que é o plan sectorial de un proxecto sectorial, e efectivamente agora nesta quenda concretou que efectivamente se estaba a referir a un proxecto sectorial. Vamos a ver, o proxecto sectorial da actividade mineira, cando efectivamente se vai a desenvolver nun solo rústico de especial protección,
xa o dixen, o fundamento está na lei, disposición transitoria 12ª da lei de ordenación urbanística e de protección do medio rural de Galicia. Vostede quere ir, aí xa temos esa fundamentación, é aplicable ao proxecto sectorial. Vostede dá un paso máis aló e di, non, pero vostede me tens que xustificar, ademais desa xustificación legal, en que letra se atopa a xustificación concreta para a tramitación do proxecto sectorial. Mire vostede, aínda que non sexa necesario o que vostede pide, porque a propia lei xa establece que cando se dá este requisito, a consecuencia, é dicir, cando se dá unha nova implantación mineira en un solo rústico de especial protección, xa é necesario o proxecto sectorial, vostede o que sí sabe é que nos tramitamos a declaración de incidencia supramunicipal como actuación previa á aprobación do proxecto sectorial. Pois ben, en esa declaración, aínda non sendo necesaria, reitero, nos xustificamos esa declaración de incidencia supramunicipal non na lei 10/1995, como di vostede, sino no decreto 80/2000, que é no que se regula os proxectos sectoriais, que vostede o coñece perfectamente, ademais, perfectamente o coñece, efectivamente. E a letra é a letra B do artigo 4, se non recordo mal, porque estou agora falando de memoria. A letra B, que cando unha infraestructura, cando unha instalación teña unha magnitude suficiente que contribúa ao desenvolvemento sostible social e económico de Galicia. Pois ben, eu teño que lle dicir de que esta canteira, aínda que sexa unha pequena canteira, é unha canteira que en 4 anos vai a supoñer un investimento preto de 2 millóns de euros. Vai a xerar 1 millón de euros garantido de que en maquinaria, directo. Vai a xerar 12 postos de traballo directos e 20 postos de traballo indirectos. Pero claro, iso o millor non é importante, para min é moi importante. Pero vou a decirlle algo, esta vai a ser unha canteira de granito, pioneira no mundo, unha das pioneiras no mundo. Por qué? Porque vai a ser unha cantera de granito completamente automatizada e industrializada. A que me estou a referir? Pois me estou a referir a que se van a implementar unhas novas técnicas extractivas nesta canteira. Este proxecto contempla o abandono definitivo do fronte de explotación a pasar a unha explotación en solo. Abandonamos unha explotación... Matando, Pois aún tendo... Abandonamos unha explotación vertical para pasar a unha explotación horizontal en chan, utilizando fío diamantado. Consecuencia inmediata, señoría, que se evitan os explosivos. Nesta canteira non se utilizarán explosivos, pero ademais se va a utilizar unha maquinaria de última xeración donde perfectamente o bloque de granito sairá da propia canteira perfectamente elaborado para que xa de un xeito inmediato, sin pasar por talleres previamente, poda entrar no proceso de valorización. Señoría, vai a ser esta unha explotación mineira innovadora en Galicia. Non obstante, quero deixar constancia de que aínda non está emitida a declaración de impacto ambiental e que, por tanto, ninguno de nós debemos nin podemos pois prexulgar ni predefinir nada. E vou a rematar xa, señor presidente, deixando constancia algo que o meu conselleiro ten deixado constancia en esta sala e que eu vou a reiterar novamente. Mire vostede, Galicia aposta por la minería. Non o dubide vostede. A Xunta de Galicia aposta pola minería, pero non por calquer tipo de minería. Nos imos apostar, e o digo con toda a claridade, en sede parlamentar, por unha minería que cumpla 4 características. Que sexa unha minería moderna, que sexa unha minería segura, que sexa unha minería medioambientalmente sostible e que sexa unha minería comprometida co territorio. Señoría, se esta canteira e outras efectivamente cumplen estes requisitos, haberá
autorizacións e concesións. Si non se cumple algún destos requisitos, a Xunta de Galicia non outorgará nin autorizacións ni concesións. Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor director. Con isto queda con creces cumplida. Eu agradezo moito ao señor Fernández Calviño, sinceramente, a vostede polo debate interesante e dialéctico. Iniciamos entón o do desenvolvemento cas preguntas orais en comisión, ca pregunta documento 2491 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as razóns para a declaración de incidencia supramunicipal do proxecto de explotación dunha canteira no concello de Castrelo de Miño, a valoración do Goberno galego desta instalación, así como a súa incidencia na actividade agraria, no tecido productivo e económico do contorno e as previsións aos respectos na tramitación do expediente. Por parte do Goberno temos con nos a don Ángel Bernardo Taoces, director xeral de Industria, Enerxía e Minas, a quen lle damos a benvida, e para formular a pregunta ten a palabra a señora Paz Franco. Grazas, señora presidenta. Bos días, señoras e señores deputados. Bos días, señor Taoces. Esta pregunta, desde que se formulou, pasaron varios meses e, polo tanto, supoño que o primeiro que deberíamos preguntarlle ao señor director xeral é cal é a situación actual da tramitación do expediente para a autorización da implantación dunha canteira para extracción de pedra no concello de Castrelo de Miño, aparte de formular as outras preguntas que xa se suscitaban na iniciativa, que no momento de presentarse estaban aínda en prazo de exposición de información pública para a presentación de alegacións ao expediente. Hai que empezar por sinalar que o 20 de setembro do ano 2012, por parte do Consello da Xunta, se acordou a declaración de supramunicipalidade deste proxecto e, desde logo, a xuizo do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, esta cuestión non é baladí, toda vez que este proxecto fora xa presentado anteriormente sin esa declaración de supramunicipalidade e fora rexeitado fundamentalmente pola intervención do Concello de Castrelo do Miño, o cal os veciños de Castrelo do Miño, o propio Concello, desde logo nos compartimos esa suspicacia que podería tratarse dunha maniobra ou da declaración de interés supramunicipal para evitar a capacidade de actuación e de oposición por parte do Concello afectado. Por máis que nunha pregunta con resposta escrita por parte do Goberno da Xunta se intente xustificar esta supramunicipalidade en que, aínda que se vai asentar neste municipio, o proxecto podería, nin sequer se atreven a dicir taxativamente que vai ser así, podería beneficiar tanto a este municipio como a outros da comarca. Nos, desde logo, creemos que a afectación desde o punto de vista económico e ambiental é fundamentalmente o Concello de Castrelo de Miño. Hai outras cuestións en relación con este proxecto que suscitan controversia que teñen que ver polo lugar escollido para a dita ubicación, tanto desde o punto de vista da incompatibilidade da actividade extractiva coa ordenación municipal que se está tramitando no Concello de Castrelo de Miño, como que as propias normas complementarias e subsidiarias de planeamento de Ourense, que teñen declarado desde hai xa moitos anos este espazo como espazo especialmente protegido das ribeiras do Miño, tanto tendo en conta os seus importantes valores naturais, das masas forestais que se asentan nese lugar, como por os elementos xeolóxicos, etnográficos e hídricos e de todo tipo que, según esas propias normas e normativa posterior sectorial referida á preservación do medio, deberían ser preservadas. Efectivamente,
a declaración de supramunicipalidade dun proxecto implica que este prevalece por enriba mesmo da declaración que a respecto dese espazo se establece na normativa municipal. Por iso creemos que tamén ese é outro motivo polo que por parte da Xunta de Galiza se estableceu a declaración de supramunicipalidade. Pero hai outro aspecto que a xuízo do Bloque Nacionalista Galego non é menor, senón todo o contrario, que interfire claramente, e así o manifestan desde o Consello Regulador, os viticultores, as adegas, coa actividade económica fundamental, central e esencial para manter non só a actividade económica, sino mesmo a poboación e o dinamismo no conxunto da comarca do Ribeiro e nomeadamente no Concello de Castrelo de Miño. Temos que poñer de manifesto que estamos, o Concello de Castrelo de Miño é o que ten un maior potencial productor de toda a comarca e de toda a denominación de orixe do Ribeiro, tanto pola extensión dos viñedos que existen como pola calidade e polo número de empresas transformadoras de viño que se asentan nese concello, que desde logo vai moito máis alá dos eventuais postos de traballo que se poderían crear coa implantación desta actividade extractiva desta canteira. Hai outro elemento que non debemos mirar descontextualizadamente e que é que moi pouco tempo despois de que rematara a exposición no proceso de información pública deste proxecto se someteu a información pública outro proxecto que tamén vai afectar o Concello de Castrelo de Miño, entre outros, e que consiste na implantación tamén nun ámbito territorial moi próximo dunha mina de explotación de wolframio, o cal, por eso digo que calquera análise que se faga por parte da Administración do impacto que van ter cada unha destas actividades non se pode facer illadamente, hai que facelo conxuntamente e, desde logo, por máis que vostedes nunha resposta escrita tamén manifesten que a afectación desde o punto de vista territorial á actividade agrícola, neste caso vitivinícola, é reducida, aparte de non compartir esa valoración, porque por moito que se restaure medioambientalmente, como vostedes me din na resposta escrita, os terreos sobre que se implante esta canteira non se vai volver poder producir viño neses terreos nin ningunha outra actividade agraria. Pero a eso hai que engadir, insisto, o dano ocasionado pola mina de wolframio que tamén se está sometendo a expediente por parte da Xunta de Galiza. Teño que poñer de manifesto porque parece que a Consellería do Medio Rural, a tenor da resposta que vostedes fixeron a unha pregunta escrita, non lle dá importancia ao impacto sobre os seus propios investimentos, sobre as propias actuacións da Xunta de Galiza. Hai que insistir en que isto está a apenas un cento de metros dunha gran explotación vitivinícola na que a Xunta de Galiza investiu no seu momento máis de 1 millón de euros, que é o polígono das Bouzas, que é unha explotación que leva aproximadamente 5 ou 6 anos e que está empezando a producir e que en moi pouco tempo estaría en plena produción, xenerando recursos para toda a aldea das Bouzas, xa que ademais se trata dun proxecto singular na que se agrupou a propiedade voluntariamente de todas as persoas desa aldea que tiñan nese polígono terras agrarias, e se fai ademais unha explotación en común por parte de todos os veciños, que é un proxecto absolutamente singular dos seus viñedos. Hai que recordar que a Consellería do Medio Rural, a través do Plan Ribeiro, investiu, a parte destes recursos, numerosos recursos na mellora das explotacións vitivinícolas no Concello de Castrelo. Remato, Remato, señora Presidenta, un gran esforzo
esforzo tamén por parte dos viticultores e da propia administración para a reconversión varietal dos seus viñedos para seguir apostando pola calidade dos viños e por engadirlle máis valor a este produto. Polo tanto, estas son as razóns nas que se sustenta a preocupación do Bloque Nacionalista Galego en relación ca eventual autorización por parte da Xunta de Galiza a instalación destas dúas explotacións mineiras no concello de Castrelo de Miño, tanto da canteira de extracción de pedra como da mina para extraer wolframio, porque creemos que as consecuencias desde o punto de vista económico e de emprego son moito máis elevadas que a eventual creación de postos de traballo e de riqueza que se pudera xenerar a través destas explotacións mineiras. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Paz. Para responder ten a palabra señor don Ángel Bernardo Torce. Muchísimas gracias, señora presidenta. Muy bons días, señoras e señores diputados. Señora Paz, agradezo moitísimo a súa intervención e as súas reflexións, pero teño que deixar constancia nesta sala de que efectivamente todos os seus argumentos a Consellería, a Xunta de Galicia, nomeadamente a Consellería de Economía e Industria, xa os coñece. E os coñece precisamente porque sometemos a información pública e cumprimos escrupulosamente o procedimento administrativo. E tamén quero deixar constancia nesta sala de que todas estas alegacións, todas estas inquedanzas que vostede acaba efectivamente de verter na súa intervención serán debidamente resoltas unha a unha e de un xeito expreso, tanto no senso favorable ou desfavorable según proceda, no momento en que se outorgue a correspondente resolución administrativa. A vostede lle preocupa que nos utilicemos a figura de proxecto sectorial de incidencia supramunicipal e fala vostede dunha posible manobra por parte da Xunta de Galicia un pouco para furtar as competencias urbanísticas municipais. Eu teño que lle decir de que nos utilizamos o proxecto sectorial de incidencia supramunicipal ni máis ni menos porque é un imperativo legal. Porque a disposición transitoria 12ª de la Lei 2/2009 de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia así o establece. E se vostede me permite, señora presidenta, procederé a dar lectura literal deste precepto. A implantación de novas explotacións e actividades extractivas, así como a ampliación das existentes en calquera categoría de solo rústico especialmente protegido, non poderá realizarse en tanto non sexa aprobado definitivamente o correspondente Plan Sectorial de Actividades Extractivas de Galicia ou proxecto sectorial que será formulado e tramitado pola Consellería competente en materia de minas. Por tanto, este é un imperativo legal, este é o suposto efectivamente que nos ocupa. Pero a utilización dun proxecto sectorial de incidencia supramunicipal, señoría, non é ningunha maniobra, é precisamente unha garantía. Unha garantía porque é o instrumento que perfectamente permite verificar a posible compatibilidade ou incompatibilidade da explotación co territorio. E se me permite, non é habitual en mí dar lectura literal aos preceptos legales, pero son moi ilustrativos neste caso. E permítame que lle dé a lectura ao artigo 2.2 do decreto 80/2000 de 23 de marzo polo que se regula os plans sectoriais e proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal. Di literalmente este precepto. Os plans e proxectos sectoriais garantirán a adecuada inserción no territorio das infraestructuras, dotacións e instalacións que constitúan o seu obxeto, a súa conexión coas redes e servizos correspondentes sin menoscabo da funcionalidade dos existentes, a súa adaptación ao entorno no que se empracen e a súa articulación coas determinacións dos planeamentos urbanísticos e territoriais vixentes. Por tanto, señoría, este é un instrumento garantista, é un instrumento, como dixen anteriormente, que nos permite verificar con toda precisión e exactitude a compatibilidade da explotación co entorno, co medio natural e co medio ambiente donde vai a desenvolverse. Quero tamén deixarlle constancia, señoría,
de que aínda a declaración de impacto ambiental non está emitida, que como vostede coñece e sabe perfectamente, é un documento imprescindible, un requisito esencial para o outorgamento ou non, precisamente, da concesión de explotación. Por tanto, señoría, debemos de esperar porque nin podemos nin debemos falar á lixeira. O Goberno debe de pronunciarse con informes solventes á vista de toda a información e cumplir escrupulosamente o procedimento e a lei, que, por certo, a lei, señoría, quero recordarlle que unha lei elaborada polo Bloque Nacionalista Galego, aprobada cos votos favorables do BNG e do Partido Socialista de Galicia e cos votos en contra do Partido Popular. Mas nada, moitas gracias, señora presidenta. Moitas grazas. Turno de réplica, señora Paz. Grazas, señora presidenta. Señor Tahoces, se me permite, voulle facer unha nova pregunta. Que é antes, o ovo ou a galiña? Porque, claro, vostede ven aquí a darnos lectura dun artigo da Lei 2/2009 no que se establece, porque hai unha, claro, non vamos ahora a ler aquí toda a lei, pero hai unha prohibición previa na lei de que se poda facer este tipo de instalacións en solo rústico especialmente protegido. E a lei establece unha excepción e di que para que en solo rústico especialmente protegido se poda facer unha canteira ou unha mina ou algunha instalación destas características, hai que previamente facer a declaración de supramunicipalidade. Entón, eu pregúntolle novamente, que é antes, o ovo ou a galiña? Que é antes, a vontade inquebrantable da Xunta de Galiza e da súa Consellería de favorecer a implantación deste tipo de instalacións, concretamente nese lugar que é solo rústico especialmente protegido, ou a aplicación da lei? Porque vostedes, señor secretario director xeral, e non incumplirían ninguna lei, poderían perfectamente non apoiar a declaración de supramunicipalidade, porque vostede mesmo recoñeceu que a única virtualidade que ten a súa declaración é poder facer unha cousa en solo rústico especialmente protegido que de outra forma non se podería facer, e que efectivamente xa se demostrou no pasado. Como antes non había declaración de supramunicipalidade, a primeira vez que presentaron este proxecto, o Concello pudo denegarlo porque non se adaptaba á legalidade. Polo tanto, nós o que consideramos, señor director xeral, que a Xunta de Galiza está utilizando esta figura para promover, non só aquí, sino noutros territorios, un modelo industrial que no fondo, o que tapa é a carencia de proxectos industriais de verdade deste goberno e dunha verdadeira política industrial. Porque, mire, isto nin siquiera merece a definición de proxecto industrial, porque, en todo caso, isto o que evidencia é que temos unha economía e que vamos cada vez máis cara a unha economía puramente de enclave e puramente colonial, porque isto consiste, ni máis ni menos, en que veñan ali a estragar o territorio, a estragar xa non desde o punto de vista únicamente ambiental, sino desde o punto de vista productivo, as potencialidades productivas que ten ese territorio sin que haxa ningún desenvolvemento económico asociado con esa actividade, e moito menos coa de wolframio ou con outras que están agora mesmo en discusión, como pode ser a mina de Corcoesto ou a de feldespatos na Limia. Desde logo, nós non compartimos ese modelo de desenvolvemento, porque é un modelo que non trae consigo ningún desenvolvemento, nin xeración de riqueza para as persoas que viven neses lugares, nin creación de emprego sostible. E, sobre todo, o que nos preocupa, señor director xeral, é que vostedes utilicen a legalidade para protexer e amparar a esas pretensións frente ao interés xeral. Non vou a retrotraerme aquí á legislatura pasada, cando aprobaron unha lei de industria que precisamente daba barra libre para que todo o territorio poida ser obxecto deste tipo de actuacións, sino que mesmo a legislación anterior vostedes, como
vostede mesmo confirmou na súa intervención, a utilizan para favorecer que a oposición que desde abaixo, desde outras institucións se poida facer a este tipo de actuacións sexa meramente residual, por máis que vostedes vayan contestar as alegacións, pero da contestación que nos fixeron a nós xa se deduce que pois para vostedes o ben preservar a instalación mineira frente a calquer outro que poidan aducir os cidadáns. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Para pechar, ten a palabra o señor director xeral. Grazas, señora presidenta. Grazas, señora Paz. Extrañame moitísimo a súa intervención, con todos os respeitos. Yo digo, nos estamos a cumprir unha lei, a Lei 3/2008 de ordenación da minería de Galicia. Vostede pode decir que o cumprimento de unha lei non é tutelar e defender os intereses xerais? Entón, vostede que está facendo neste Parlamento? Neste Parlamento se aproban leyes precisamente para defender os intereses xerais. Iso é unha verdade absoluta, non? Por tanto, extrañame moitísimo que saia da súa palabra de que nos estamos aplicando a lei non para defender os intereses xerais, sino os intereses particulares. Volvolle a decir unha cousa: o proxecto sectorial o utilizamos precisamente porque, en base ao principio de legalidade positiva ao que está sometido a administración, temos que utilizarlo porque así nos o manda a lei, a disposición transitoria que acabo de comentar. A declaración de incidencia supramunicipal é unha condición indispensable previa á tramitación do proxecto sectorial porque así o establece o decreto 80/2000. Pero, señora Paz, que estou dirixéndome a vostede, espero que vostede, pois, efectivamente me preste atención porque para iso estou aquí, vai a permitirme que lle dé lectura a algo moi importante. Resulta necesario manter un equilibrio entre a protección do medio ambiente, protección establecida no artigo 45 da Constitución, e a previsión contida no artigo 128 da Constitución, que establece toda a riqueza do país nas súas distintas formas e fose cal fose o seu titular, está subordinada ao interese xeral, do que se deduce que non poden sustraerse á riqueza do país recursos económicos que o Estado considere de interese xeral, aducindo outras finalidades como a protección do medio ambiente. Sin embargo, é moi posible impoñer requisitos e cargas ao outorgamento das autorizacións e concesións mineiras coa finalidade de protexer o medio ambiente, sempre que estas cargas e requisitos non alteren o ordenamento básico mineiro, sexan razoables, proporcionadas ao fin proposto e non quebranten o principio de solidaridade. Señora Paz, estas non son palabras miñas. Estas son palabras do Tribunal Constitucional. Tribunal Constitucional nunha sentenza dictada no ano 1982, a sentenza número 64 de 4 de novembro. Señora Paz, o dixen en multitud de ocasións en este Parlamento e volvo a repetirlo hoxe en este mismo acto. Galicia aposta por unha minería porque a minería é necesaria para o desenvolvemento de Galicia e para o desenvolvemento do país. Pero nós non apostamos por calquera tipo de minería. Nos apostamos, señorías, por favor, nos apostamos por unha minería moderna, unha minería segura, unha minería medioambientalmente sostenible e unha minería comprometida co país. Precisamente con esa sentenza que lle acabo de decir, é o que podo afirmarlle a vostede de que no caso de que se outorgue esta concesión mineira, precisamente en base a esa sentenza, esa concesión mineira contemplará requisitos, condicións e os gravámenes necesarios para que precisamente a mesma sexa compatible co medio natural e co medio ambiente en que se vai a desenvolver. Mais nada, moitas gracias, señora presidenta. Moitas grazas, señor director xeral.